Boiro prepárase para vivir unha noite de medo e diversión coa quinta edición do Túnel do Terror. A cita será o próximo 31 de outubro no Centro Social de Boiro e prometen novas sorpresas para todos os públicos. O Grupo Turbina Especial, formado por mozos e mozas de Boiro, volve este ano coa súa proposta máis esperada, o Túnel do Terror, un espectáculo elaborado e interpretado íntegramente polo propio voluntariado, que leva xa 5 edicións enchendo de sustos e risas o outono boirense. Somos un grupo de xente xoven da mocidade boirense que nos dedicamos a ofrecer e organizar diferentes eventos para a poboación en xeral, pero tamén centrados na propia mocidade. A actividade desenvolverase o 31 de outubro no local de Leña Verde, a partir das 6:30 da tarde. Haberá dúas sesións diferenciadas, unha primeira máis suave e pensada para o público infantil e outra máis intensa para os máis valentes, que se prolongará ata a medianoite. O noso Túnel do Terror, esta é a quinta edición, xa levamos 5 anos preparando. É un espectáculo tipo Casa do Terror para todos os públicos, completamente elaborado, guionizado e actuado por nós. Todo un tipo de costo para todo o mundo. É verdade que temos varios pases, temos un primeiro pase de 6:30 a 8, xa por un público máis infantil, para as crianzas e tal, con sustos máis reducidos, un itinerario un pouco máis corto, e logo xa teríamos o pase principal para todo o mundo, pero con sustos máis potentes. Serían dous, de 9:30 a 10:30 e de 11:12. Dende o Concello de Boiro destacan o esforzo e o compromiso deste grupo de voluntariado, que tamén colabora noutras actividades culturais e deportivas ao longo do ano. Estamos moi contentos desde o Concello de traballar en este evento e en todos os que nos axudan o grupo de voluntariado Turbina, que son mozos e mozas do noso Concello e que están con nós en moitas actividades culturais ou deportivas, e damos as gracias de corazón porque sigan aí ao noso carón, porque é moi importante traballar para eles, pero tamén traballar con eles. Así que moitísimas gracias a eles e esperamos vos o 31 no Túnel do Terror no Leña Verde do Centro Social de Boiro. O Túnel do Terror de Boiro cumpre 5 anos facendo tremer e sorrir a partes iguais. Unha proposta feita pola mocidade e para a mocidade, que converte o centro social nun auténtico escenario de medo e diversión.